Ola, gravo este vídeo para facer con vos un pequeno resumo da Idade Moderna. Aproveitando a presentación que xa compartí na aula, vou tratar de explicala aquí para que tamén se útil, porque a presentación ela soa sin explicación, pois queda un poquinho incompleta. Lembrade, falamos de que era necesario coñecer polo menos o máis importante da Idade Moderna para logo entender a contemporánea. En sexto de primaria, o que temos que estudar, o que temos que analizar é a Idade Contemporánea en España, é dicir, o século XIX e o século XX, e un pouco o principio do XXI. Eso é o que nos toca facer en sexto. Pero que sucede? Que imos con un poquinho de retraso e, lamentablemente, non tivemos tempo de estudar a Idade Moderna. Por tanto, para poder entender o que ven despois, temos que entender o que sucede antes. Xa o expliquei tamén en clase, pero tamén o vou explicar aquí para que quede claro. Entón, é necesario coñecer polo menos o esencial, o máis importante, o máis básico do que sucede en España durante a Idade Moderna, para que logo sexa máis fácil o que ven despois. Se non, se damos ese salto sin explicar antes isto, non se vai comprender moi ben. Lembrade que deixamos a historia de España no final da Idade Media, que é o que sucede antes da Idade Moderna. Lembrade esas idades, esa orde das idades é moi importante recordar. A Idade Media foi ese tempo no que sucedeu a caída do Imperio Romano, a chegada dos visigodos e dos suevos á Península Ibérica, que forman aquí os seus reinos, despois a entrada dos árabes, que entran polo norte de África e tamén están durante 700 anos na Península Ibérica, e despois esa chamada reconquista dos reinos cristiáns do norte de España, do norte da Península, mellor dito, tratan de ir avanzando para acabar expulsando os árabes da Península Ibérica. Todo iso sucede na Idade Media. De acordo? A Idade Media remata precisamente nese ano 1492, un ano moi importante na historia de España porque é o ano da expulsión dos últimos árabes, é dicir, remata esa misión que tiñan, ese objetivo que tiñan eses reinos cristiáns de controlar todo o territorio da península e a expulsar os árabes do territorio, e tamén é o ano do descubrimento da América. Como sabedes, Cristóbal Colón, el tiña a idea de lograr unha ruta, un camiño ás Indias, o que hoxe en día é a India, porque buscaban as especias, da que tamén non temos falado do que eran moi importantes. E esa ruta que Colón imagina, pois é a que vai casualmente causar ese descubrimento do novo continente tamén no ano 1492, que, como digo, é un ano moi importante. Ben, feitos importantes da Idade Moderna que quizáis convén coñecer ou polo menos que nos soen, entender un poquinho en que consiste. Ese primeiro, como vos digo, descubrimento da América. Moi importante non únicamente porque descubres un novo territorio, senón porque se abre a posibilidade de conquistar novas terras, de aproveitar eses recursos, as materias primas que hai neses lugares. Vai a ver como unha oportunidade que España vai aproveitar porque vai lograr conquistar moitos destes territorios novos que hai en América. Iso vai ser a creación, o que ven a continuación, do Imperio Español. O Imperio Español é a consecuencia dese descubrimento da América e das conquistas posteriores. Así que España empeza a crecer, porque xa non é únicamente o territorio da Península Ibérica, sino empeza a lograr territorios noutras partes do mundo, principalmente en América. O século de ouro que vedes aí ten que ver coa literatura, coas artes, tamén é unha época de esplendor das letras españolas. É dicir, a literatura española aí dá os mellores nomes, as mellores obras, digamos, Lope de Vega, Cervantes, Calderón de la Barca, bueno, son autores que estudaredes seguramente tamén na secundaria, porque son moi importantes na historia da literatura española, moi importantes. E a ilustración sucede despois, xa no século XVIII, tamén é unha serie de persoas sabias, tratan de transmitir o que saben para mellorar o país, o que saben sobre ciencia, sobre mecánica, sobre leis, sobre arte, por eso se chama ilustración. É un movimento de sabios que tratan de transformar un país que estaba atrasado en moitísimas cousas. Esos son algúns dos feitos que suceden nestes 300 anos. Como vos digo, é moi difícil resumir 300 anos nun vídeo de uns poucos minutos, pero imos tratar de ir ao esencial e facer un pouco unha panorámica, case como unha liña de historia de España neste tempo. E empezamos polos reis católicos. Os reis católicos son estes reis que logran expulsar os árabes, vencen os árabes, e tamén son os que lle van dar os cartos. Vai ser a reina que tedes aí, a reina Isabel. Os cartos a Colón para facer a súa viaxe a América.
temos aquí a Fernando de Aragón e Isabel de Castela. Casaron e ao casar unen os seus territorios. Fernando une o reino de Aragón, o que hoxe en día é Aragón, pero tamén Cataluña, Valencia, e Isabel une o reino de Castela, no que tamén estaba integrado Galicia. Os reinos realmente siguen mantendo as normas por separado, pero xa empeza a haber como unha especie de idea de orixe do que vai ser España. Son como os reinos que van crear o centro, o corazón desa España que aínda se está a formar. Aínda non existe España, como entendemos hoxe, ni moito menos, senón que empeza a haber esa idea de ir unindo reinos da península para lograr un único reino que era o objetivo que tiñan os reis católicos. Logran expulsar os árabes e tratan de catolizar, de que todo o territorio sexa católico. Daí ven o nome dos reis católicos. Nesta época tamén, lóxicamente, como vos comentaba, cando se produce ese descubrimento de América, cando Cristóbal Colón chega a América con seus navegantes que o acompañaban nesas 3 naves que vedes tamén aquí neste retrato. Nesta época, evidentemente, non temos fotos, non temos imaxes máis que retratos de pinturas do que un pintor imaginou que puido ser o descubrimento. Puido ser así ou puido ser completamente diferente, pero na historia da pintura queda como se fose desta forma. E como vedes á esquerda tedes aí os nativos, non vos olvidedes nunca de que cando chega Colón a América estaba habitada por distintos povos de distintas linguas e culturas moi diferentes. E o que chegan coa idea de conquistar e con idea tamén de catolizar, de cristianizar o territorio. Como vedes aí, acompañados moitas veces por religiosos, a idea non era únicamente conquistar e quedar con esas terras e con esas riquezas, sino que tamén obrigar, forzar que esas persoas que non eran católicas, nunca escoitaron nin falar do catolicismo nin da Igrexa, vivían afastados tamén de Europa na súa cultura, pois tamén esa ambición que vai haber por parte de España, fundamentalmente, non únicamente, de que esas persoas que non eran católicas pasen a ser católicas. Ben, a filla dos reis católicos, Juana la Loca, a descendente deses reis, vai casar tamén con un príncipe que se chama Felipe o Fermoso, príncipe que era da norte de Europa, realmente. Claro, como ben sabedes, os reis deixan o seu posto aos fillos, é dicir, o posto de rei ou de raíña é algo que se herda. Herdar significa que o recibimos dos nosos pais. Entón, a filla do rei vai ser a raíña. Non nos paramos moito nisto porque interesa máis o que ven despois. Aquí temos a Carlos I, que é o fillo de Juana la Loca. E este sí que é un rei moi importante porque vai ser non únicamente rei de España, senón que tamén vai ser emperador de gran parte de Europa. É dicir, vai ser algo máis que rei. Lembrade que emperador é máis que rei. O emperador é un rei de reis, por entendernos. Explícome. Cando un rei ten que obedecer a outro, ese a quen obedece é un emperador. Ou dito de outra maneira, o emperador é aquel que ten baixo o seu dominio tamén a reis de outros territorios, como que obedecen a un que é máis importante, que é o emperador. Así que Carlos I, que temos aí, foi rei de España, pero tamén foi emperador de gran parte de Europa. Non naceu en España, naceu no que hoxe en día é Bélxica, veu a España despois, asumiu o trono de España e, como digo, tamén o trono de emperador. Aí ben retratado, como vedes neste cadro, como dando unha imaxe de armadura, as súas armas, con ese casco que non se ve completo, pero bueno, ten moitos retratos, gustaballe moito que lle fixeran retratos, hai moitos retratos deles, todos ides a Madrid ao Museo do Prado, podedes ver este retrato e moitos outros, nos que el quere dar esa sensación de que ele é o emperador, non é un calquera. E o que tedes á dereita foi o rei de Francia naquela época, Francisco I, foi un dos seus rivais na loita por conquistar zonas de Europa, principalmente o norte de Italia, por exemplo. Aí houve unha loita entre Francia e España para ver quen mandaba en Milán, por exemplo, e en algún outros territorios. E venceu Carlos I, o rei de España, por eso esas lugares de Italia foron parte de España durante un tempo. Así que temos tamén nesta época da Idade Moderna, por suposto, non teñades dúbida, hai guerras entre países para gobernar máis territorios, para extenderse por máis territorios. Precisamente nesta época de Carlos I temos a Pizarro, que foi a persoa que España manda ao que hoxe en día é Perú para conquistar ese territorio, vencer os incas que vivían ali, que eran os que gobernaban aquel territorio. Pizarro vence e logra que ese territorio, esas novas terras, pasen a ser de España.
Así que aí ven a creación dunha España moito máis grande por eses territorios que se van engadindo, que se lle van sumando. Hernán Cortés fai prácticamente o mesmo, pero no que hoxe en día é México. É o conquistador de México, e conquista México non para él, senón para engadilo ao Reino de España. Como vedes, España vai ocupando, conquistando, especialmente lugares de América do Sur, América Central, América do Norte, no caso de México. Gran parte do territorio de América acaba sendo conquistado por España, e esa é a razón de por que hoxe en día falan español en tantos países de América, porque durante moitos anos foi territorio que estaba gobernado, controlado, formaba parte realmente de España. Temos tamén, aínda que non eran conquistadores, pero sí que foron navegantes, importantes tamén nesta época, houve a primeira volta ao mundo que fixeron Magallanes e Elcano, dous navegantes que lograron cruzar, cruzar, dar a volta ao mundo en barco, evidentemente, era a única forma que había, desde España, e lograron regresar dando a volta a todo o territorio. Magallanes era portugués, Elcano era español, Elcano era guipuscoano. Magallanes non logra rematar a viaxe, como sabedes. Magallanes morre nunha pelesa, nunha loita en Filipinas, entón é Elcano o que remata a viaxe desde as Filipinas de volta en España. Tamén interesante, quizáis, como curiosidade, coñecer que hai unha parte do mundo que se chama o Estreito de Magallanes, que está no sur de Argentina, Chile, unha parte que se chama Terra do Fogo, e hai unha zona aí moi difícil de paso, porque para cruzar América non existía o canal de Panamá, había que buscar un sitio por onde cruzar, e era moi complicado. Foron navegando cara ao sur, ao extremo sur de todo, esa punta final desa América do Sur, e por aí lograron atravesar. Como foron os primeiros, supostamente, que pasaron por aí, o lugar, ese estreito, esa zona, hoxe en día chamase Estreito de Magallanes, en recordo do navegante portugués Magallanes. Ben, isto sucedeu alrededor de 1519-1520. Damos un paso adiante a unha etapa moi importante que tamén compre entender, merece a pena entender para saber que sucede na Idade Moderna, cal é o máis importante. Entender eso de absolutismo que imos explicar agora. Pero antes de absolutismo, ímonos parar nos retratos. Temos aí dous retratos. O da esquerda é Filipe II, que era o fillo de Carlos I. Carlos I, que víades antes da armadura, que foi o emperador, ao morrer, cedelle o trono, como é lógico, ao seu fillo Filipe II. E este vai ser o que vai lograr ter ese territorio inmenso, non? De todas esas conquistas, Filipe II herda o trono e tamén herda todo ese terreo. Por iso é famosa a súa frase, como xa comentei na minha aula, el dicía, para presumir, dicía, en mi reino nunca se pone el sol. Querendo decir que como é tan grande, aínda que sexa de noite nun lugar, pois vai ser de día noutro lugar que tamén é do seu reino. É dicir, pode ser de noite, como sabedes, en España, pode ser de noite en Vilagarcía, e, sin embargo, era de día aínda en América. E América, gran parte de América tamén era del. Entón era unha forma como de presumir, de alardear, non? De que el tiña un territorio inmenso, que era un imperio moi grande. Así que esa frase ten ese significado. Filipe II tratou tamén de conquistar máis territorios, por exemplo, tratou de derrotar o rival máis importante que había en aquel tempo eran os ingleses, e el trata de derrotar os ingleses, manda unha armada de barcos para derrotar os ingleses, pero fracasa. E fracasa nese intento de lograr vencer os ingleses, así que ten que, digamos, resignarse. Filipe III, tedo a dereita, é o fillo de Filipe II, entón continúa tamén con esa forma de reinar. E cal é esa forma de reinar? Aquí ven o importante, a palabra importante da Idade Moderna é esta, é absolutismo. Entender, tanto Filipe II como Filipe III, como os que van vir despois, son reis absolutistas. Quere dicir que teñen todo o poder absoluto acumulado na mesma persoa. Teñen poder sin límite. Poden gobernar sin ningún tipo de límite. Gobernan. Poñen as normas eles. Castigan a quen queren castigar, xulgan, deciden, non teñen ningún límite. Entón, como esa forma de reinar é o que se chama absolutismo. Aí ven a palabra de absoluto. Absolutismo no sentido de poder completo, poder total. Tiñan todo o poder acumulado neles, non tiñan límites, podían facer realmente o que eles quixeran, sin prácticamente ningún tipo de límite. Por que é importante entender isto? Porque se queremos despois ver na contemporánea, na idade contemporánea, o que sucede, imos ver como
Na idade contemporánea o que vai haber vai ser unha especie como de protesta contra esta forma de gobernar. Vai ser unha loita contra este absolutismo. Entón, se non entendemos primeiro o absolutismo, non imos entender despois por que a xente está tan molesta, por dicirlo así. Comprendedes? A película, se se permite esa palabra, da historia de España é esa. Reis que mandan moito, que mandan completamente, parte da poboación empeza, digamos, a rebelarse contra iso porque xa non o acepta. Ao principio acepta porque é o natural, pero pouco a pouco vai haber un descontento. E ese descontento vai acabar sendo unha movilización, un movimento de protesta. E ese movimento vai acabar sendo revolución en algúns países contra os reis, ou noutros, como no caso de España, vai ser que os reis van ter que ir cambiando, van ter que ir cedendo, e o pobo vai asumindo máis poder. Eso xa sucede na idade contemporánea, de acordo? Na idade moderna non sucede iso. Na idade moderna é absolutismo todo o tempo. A ver se así conseguimos que o entendades. Descendentes deste Felipe III, pois Felipe IV, que o tedes á esquerda, famosos retratos de Velázquez, a época do pintor Velázquez, a época do cadro das meninas, tamén estamos aquí xa neste século XVII, xa, principios do XVII. E Felipe IV ten un fillo que é Carlos II. Carlos II, que é o que tedes aí á dereita, ao longo da súa vida pasa prácticamente a súa vida enfermo, con enfermidades, os médicos da corte, os médicos do rei tratan de curalo de maneiras que hoxe en día serían completamente inapropiadas, e Carlos II realmente a súa vida é de estar enfermo prácticamente todo o tempo. De feito, pasa a historia como o nome de Carlos II el hechizado. El hechizado, como un pouco unha forma de dicilo bastante bruta desde o noso punto de vista. Que sucede con Carlos II? Pois que morre sen descendencia, quer dicir, morre sin fillos. E cando un rei morre sen fillos, nin fillas, pois claro, hai un problema, porque como o posto de rei é algo que se herda, non é algo que se elixe por votación, ni moito menos, é algo que ten que pasar de pais a fillos. Se non tens fillos, que sucede? Entón, que pasa en España neste momento? Pois vai pasar unha cousa evidente. Se o trono queda libre non hai descendencia, o que vai pasar é que o resto de países veciños, Francia, Alemania e outros países, van tratar de colocar alguén da súa familia no trono de España. Entón vai haber unha guerra entre eses países para ver quen vence na guerra, e o que venza vai lograr colocar o seu fillo ou sobrinho, é dicir, alguén da súa familia, do seu país, no trono de España. E España era un país moi importante, non era calquera cousa. Entón vai haber unha pelexa tamén importante porque querían conseguir ese trono. O trono de España era moi valioso. E isto supón tamén o final dunha familia. É dicir, toda esta familia que estivemos mirando, Carlos I, Felipe II, Felipe III, Felipe IV, Carlos II, son descendentes da mesma familia, o que na historia de España chamase os Austrias. Os Austrias era esta familia. Pois este, Carlos II, é o último Austria. Como non ten descendencia, esa familia xa deixa de ser rei, deixa de mandar en España. E entra unha nova familia, que son os vencedores desa guerra que vos comento, que son os Borbóns, que precisamente son os que aínda están hoxe en día. Así que, mirade, estamos falando do ano 1700, estamos no 2025, pois pasaron eses máis de 300 anos que levamos, con algúns cambios, momentos nos que non houve rei, houve república ou ditadura, pero desde 1700 son os Borbóns os que reinaron prácticamente casi todo o tempo, durante moito tempo en España. Son franceses, traen tamén as súas modas, xa o vemos incluso nos retratos, e observades nos retratos a forma de vestir. Vou dar para atrás para que vexades a diferenza entre esa sobriedade, esa seriedade dos Austrias, que trataban de ser bastante comedidos a súa forma de ser retratados. Mira como querían ser retratados, non? Dunha maneira completamente diferente, non? Diferente na forma de vida, na forma de pensar. Vemos que os Borbóns veñen con outro estilo completamente diferente. Quero que teñades claro que Carlos II, que está aí á dereita, Felipe V, son da mesma época. Estamos falando prácticamente da mesma época e, sen embargo, a apariencia é completamente diferente. Felipe V vai ser o primeiro rei Borbón que hai en España. É dicir, os franceses vencen nesa guerra e colocan no trono de España a Felipe V vai ser. Se Felipe IV fora o último, este é Felipe V. Entón, hai que entender algo tamén curioso. Un erro moi habitual. Dicimos Felipe IV, Felipe V, o seu fillo. Non. Nin fillo, nin familia. Felipe IV era da familia dos Austrias e Felipe V é dos Borbóns. E non era o seu fillo, ni moito menos. Simplemente que o nome era o mesmo, coincide o nome.
pero chamouse Filipe V porque xa houbera antes un Filipe IV, de acordo? Entón, aí temos a Filipe V, trae, como digo, as súas modas de Francia, 1700, estamos xa nese principio do século XVIII, e veñen con outro estilo tamén, a gobernar, absolutistas igual, eso, ao principio, por suposto, completamente absolutismo, tanto de Filipe V como dos seus sucesores. Fernando VI, o seu sucesor, temos aquí a Carlos III, nesta época sucede unha cousa un pouco tamén curiosa, son absolutistas, pero tratan de axudar a poboación a que teña unha vida mellor. Tratan de facer algunhas reformas, facer obras públicas, estradas, mellorar un pouco a vida da xente, sen deixar de ser absolutistas. Creo que se entende. É dicir, o poder sigue sendo absoluto por parte deles, pero tratan de reunirse con científicos, con persoas que saben, para mellorar a agricultura, mellorar nas fábricas, mellorar un pouco a vida da xente, pero tampouco sin darlle ningún poder de gobernar, o poder acumulado no rei. Carlos III, como vedes aí á esquerda, e despois temos aquí a Carlos IV, que é o seu fillo. E Carlos IV xa vai ser no final da Idade Moderna, xa vai empezar a ver, a sufrir realmente en el mesmo o descontento da xente, contra o absolutismo. A xente durante moito tempo vai tolerando ese absolutismo, pero ao final en toda Europa empeza a haber un movimento de protesta e de rebelión, que en Francia vai ser máis chamativo, por eso é a Revolución Francesa tan importante. Pero nos países veciños como España van pasar cousas parecidas. Así que Carlos IV, estamos no final da Idade Moderna. O absolutismo empeza a fallar un pouco, porque a xente xa non está tan disposta a soportalo. E despois de Carlos IV ven o seu fillo, que é Fernando VII. Claro, Fernando VII, aquí imos parar, porque Fernando VII xa digamos que é o principio da idade contemporánea. Este rei, do que hai moitas cousas que criticar, saberedes cousas que pasaron con este rei que son chamativas. Este rei xa o estudaremos cando nos metamos na idade contemporánea, porque a idade contemporánea empeza nesta época. El nace nese final da moderna, principio da contemporánea. Así que Fernando VII xa será un personaxe dese tema do que temos que estudar en sexto. É dicir, isto sería por onde teríamos que empezar en sexto de primaria, por este rei, o rei Fernando VII. E a idade contemporánea pois vai ser unha idade tamén completamente diferente no sentido de que vai haber unha revolución e unhas ideas distintas e unha transformación moi importante do poder. O poder do rei xa se vai ver limitado. Entón, resumindo un poquinho as ideas principais da idade moderna que convén coñecer. Por unha banda, descubrimento da América. Iso leva a novos territorios. España crece enormemente, acaba tendo un poder moi importante porque xa non é un país pequeno reducido a unha península, a península ibérica, senón que ten territorios moi grandes, inmensos, en gran parte do mundo. Por lo tanto, España pasa a ser un dos países, digamos, importante nese sentido no mundo durante esta época. Por eso temos aí emperador, temos a Filipe II, eses reis van ser reis que van ter un papel moi importante por todo ese territorio que son capaces de gobernar. O máis importante é entender que significa absolutismo. Absolutismo era a forma de mandar que tiñan os reis na idade moderna. Un poder absoluto, un poder sen límites, un poder completo, total, sin ningún tipo de limitación. Están afeitos a gobernar en todo, a mandar en todas as cousas. Nada que ver co que temos hoxe en día. Entón, a historia de España vai nos valer para entender como foi que Filipe II era absolutista e Filipe VI, que é o rei que temos agora, non é nin parecido. Por qué? Que sucedeu no medio para ese cambio? Por que perderon ese poder que tiñan os reis? Como é posible que agora teñan moitísimo menos? Pois coñecer ese paso, coñecer ese proceso é coñecer a historia de España, entender por que hoxe España é así e de onde ven España. Esa é a parte máis importante de estudar a historia de España en primaria e en secundaria, que tamén a estudaredes. Non vos esquezades que en secundaria tamén tedes historia de España. E nada máis, habería que falar de máis cousas, Renacemento, Barroco, bueno, lembrade, 300 anos son moitos anos para resumir nun vídeo, pero quería pararme nas cousas que creo que son importantes para poder entender despois o que ven a continuación. Calquera dúbida, como sempre, preguntádeme, se hai alguna cousa que expliquei que non quedou clara, pois podemos poñer outro exemplo e podemos acabar por entenderlo. Pero xa sabedes, se non entendemos isto, é difícil entender o que pasa despois. E nada máis, e vémonos, quizáis, noutro vídeo semellante a este.